Tui é unha das cidades con máis historia de Galicia. Situada á beira do Miño e fronte a Portugal, foi durante séculos unha vila clave pola súa posición fronteriza e polo seu poder relixioso. A súa gran xoia é a Catedral de Santa María de Tui, comenzada no século XII e consagrada no ano 1225. É unha das catedrais máis impresionantes de Galicia, mesturando románico e gótico, é símbolo do esplendor tudense. Durante moito tempo, Tui foi cabeza dunha importante diócese, converténdose nun centro relixioso fundamental do sur galego. Tamén destacan o convento de San Francisco de Tui e o convento de Santo Domingo de Tui, testemunhas da relevancia espiritual e cultural da cidade. Entre as súas rúas antigas tamén pervive o recordo da comunidade xudía medieval, que deixou pegada na memoria e na historia da cidade. No século XIX, Tui chegou a ser capital de provincia entre 1822 e 1833, debido á súa importancia histórica, administrativa e estratégica como cidade fronteriza. Naquel momento, o seu peso político e relixioso convertíana nun dos grandes centros urbanos de Galicia. As súas rúas empedradas, murallas e casas antigas gardan séculos de historia, guerras e comercio coa veciña Portugal. Visitar Tui é viaxar no tempo e descubrir unha das xoias históricas máis auténticas de Galicia.